Saudos, que tal? Moi boas tardes, benvidos a Celta Media, benvidos a pretempada 24-25 do Real Club Celta. En xogo o primeiro encontro amigable do Sete que vai ter que disputar o conxunto de Claudio Giraldez, estreando equipación o xeo Celta xogando aquí ante o Benfica. Enseguida repasamos as aliñacións, pero puntualizábamos o tema da camisola, segunda equipación do Real Club Celta, unha das novas de cara ao novo curso 24-25. Moitísima xente neste campo municipal de Águeda, un dos partidos interesantes de preparación de cara ao novo curso entre dous equipos moi pero que moi bos. A meu carón está Manu Gómez, acompáñame na retransmisión. Manu, moi boas tardes, benvido. Hola, boas tardes. Hai ganas de fútbol, hai ganas de Celta. Pois sí, a verdad que xa tiñamos todos ganas de empezar a pretempada co Celta. Se está xenerando moita ilusión en torno ao equipo e é importante xa que chegue o traballo sobre o campo. É moi importante ese traballo nesta época do ano. Lóxicamente estamos en verán, decía ao principio da retransmisión que este é o primeiro encontro amigable do Celta de Claudio Giraldez. Vai ter que xogar ata 7 encontros, 7 partidos ao longo do verán o Real Club Celta, que hoxe está xogando aquí ante o Benfica no Estadio Municipal de Águeda cun 11 bastante titular de inicio, con algunha que outra sorpresa. Iván Villar está na porta lucindo o brazalete de capitán, con liña de 4 atrás: Sergio Carreira, Jailson, Carlos Domínguez e Mijailo Ristic. Beltrán e Sotelo están no medio campo, Bamba nun costado, no outro costado Carlas Pérez, e arriba unha das novedades, espérate agora, Manu, que vai Pavlidis dentro do área, vía fora de xogo. Arriba no Celta hoxe xogando Tasos Dubicas e Alfon. Que che parece o 11 de Claudio, Manu? Bueno, ao final é un partido de pretempada, trátase de que xoguen todos un pouco. Pero bueno, eu o que destacaría neste primeiro 11 pois é a presencia de Sergio Carreira, que, bueno, un xogador que está cedido, participa no 11 inicial, así como tamén Alfon, que ano pasado xogaba no Celta B. Bueno, é un pouco o máis destacado. O demais do 11 inicial, pois esos son xogadores habituais do ano pasado. Intentar darlle continuidade, intentar ver como traballan nestos primeiros momentos da tempada. Incidimos aí no traballo, facía fincapé Manu na posición de Sergio Carreira, a ver como traballa o canteirando Celta nese lateral dereito. Claro, volve da cesión, ten que tratar de convencer a Claudio Giraldez ante un bo equipo. Decíamos ao principio o Benfica xogando hoxe con Samuel Suárez, Thiago Gouveia, Morato, Tomás Araujo, Álvaro Carreras en defensa, o lateral esquerdo Ferrolán, galego, aí o temos, João Mario e Frederic no medio campo, David Neres un costado, no outro costado está Prestiani, arriba Rolheiser e Pavlidis. Envío longo do Real Club Celta dicir que o Benfica neste mesmo escenario, no Estadio Municipal de Águeda, xogou onte o seu primeiro partido de pretempada. Un pouquiño máis de rodaxe ten o conxunto portugués, que entendo agora xoga Neres por dentro, cara a esquerda, precisamente aí está Álvaro Carreras, o galego, avanzando metros, o balón marchouse, habrá saque de banda pro el do Celta. Decía Manu que entendo que o que busca tamén Claudio Giraldez con esta planificación, non? Ata 7 encontros. Recordo que os 7 partidos de pretempada, os 7 amistosos que vai xogar o Celta este verán, ímolos contar aquí en Celta Media. Podedelos seguir aquí con nós na canle do Celta. Evidentemente o que quere, o que busca Claudio con tantos amistosos e tamén cos rivais, agora ímolo recordar, hoxe o Benfica, sen ir máis lonxe, é a demanda do esforzo, non? É importante nesta época, Manu. Sí, ao final estamos vendo que o planteamento que fai Claudio é o planteamento habitual. Ollo, cuidado aí, ese xogador do Benfica no encontronazo, Carlos Domínguez preocupándose polo xogador do Benfica. Pavlidis levou aí unha lavazada nas costas caendo polas escaleiras. Carlos Domínguez, lóxicamente un forcexeo aí, preocupándose agora polo xogador. Está ben, aplaude a xente, moita xente no Estadio Municipal de Águeda. Lóxicamente un partido cun cartel moi interesante. Vémolo aquí repetido a xogada, acción fortuita, vaya caída.
para mancarse ben, Manu. Sí, estamos en pretempada yo con sustos, A verdad que, bueno, non debe ser un campo habituado a este tipo de partidos de alta competición, e o mellor tampouco require as normas de seguridade, no? que deberían nos arredores do campo. Temos a imaxe conxelada ahora mesmo, parece que temos problemas co sinal que nos está a chegar dende Portugal. Minuto 5 de encontro, Benfica 0, Celta 0. Quedámonos aí con esa imaxe conxelada de Carlos Domínguez tratando de axudar a Pavlidis, o dianteiro do Benfica, e imos ver se podemos recuperar a conexión para continuar coa retransmisión do encontro no Estadio Municipal de Águeda. A ver se podemos recuperar esa conexión. De momento, os problemas que temos aquí co servidor portugués, que non está a chegar ao sinal aquí o receptor de Celta Media. A ver se pronto podemos solucionar e recuperar a conexión. Estamos de volta xa no Estadio Municipal de Águeda con algúns problemiñas técnicos. Deben de estar, Manu, en pretempada tamén, a xente de realización, porque son cousas que pasan nesta época do ano, probas. Pedimos disculpas, lóxicamente, polos problemas que temos co sinal, que chega dende Portugal a central de Celta Media cando hai córner a prol do Benfica. Minuto 8 da primeira metade. Recuperamos o sinal, Manu, dicíamos, 9 minutos de partido, non hai goles aínda no Municipal de Águeda, o que hai problemas técnicos, non? Hai que lidiar tamén con estes problemas nesta época do ano, Manu. O que decías ti antes, estamos todos un pouco de pretemporada. Os que fan a realización do partido, os xogadores e tamén nos aquí tomando contacto coa primeira retransmisión. Sen dúbida, aí tomando contacto tamén o Celta coa bola, Carlos Domínguez.
Iniciando dende atrás, envío longo de Carlos Domínguez, buscando a posición de Sergio Carreira. Dificultades no control, recupera Frederic Ausnes. Ataca o Benfica dentro do área céltica. Iván Villar bloca o balón, seguro o guardameta de Aldán, portando hoxe ese brazalete de capitán. Vémoslo aquí, Iván Villar, importante tamén, Parece que está recuperado Pavlidis ahora nesta repetición. O disparo do dianteiro do Benfica da lavazada que levou antes con Carlos Domínguez e as escaleiras. Decía Iván Villar, co brazalete de capitán tamén significativo, Manu. Sí, é un xogador que leva moitos anos no club, e penso que é moi satisfactorio ver a xente da casa portando o capitán. É unha aposta que leva facendo anos o club, que penso que agora vais a acentuar coa presencia de Claudio, coa presencia desta xeración que ven nova. Esperemos que ese brazalete vaya pasando por todos estos xogadores que veñen por detrás. Aposta clara de Claudio Giraldez pola canteira. Estaba aí precisamente Hugo Sotelo xunto a Fran Beltrán nese lance de xogo cando ataca ahora o Benfica. Hubo un cambio, hai que comentalo. Mijailo Ristic marchou, non sabemos aínda por qué, supoño que por molestias. Está xa Óscar Mingueza no campo, cousas que pasan tamén na pretempada. Sigue atacando Benfica, Gouveia con David Neres, vai por dentro, Benfica circulando. Álvaro Carreras controla, tira a bicicleta, a presión é boa de Sergio Carreira e vai sinalar penalti de Jailson. O colexiado portugués vai sinalar penalti de Jailson, con novo peiteado e todo Jailson este verán. Protesta ahora entre risas Jailson, penalti, vémoslo repetido. Ahí estaba Sergio Carreira cubrindo, aparece Jailson por detrás de Frederic Ausnes. Deixa a perna atrás, un tanto riguroso ese penal que vai ter que executar o Benfica. Un tanto precipitado tamén aí Jailson na presión, Manu. Sí, llegó un poco tarde y luego le mete el pie, y ya cuando ve que se le iba le mete en pie. La verdad, una falta innecesaria, porque el equipo estaba bien junto, atrás, replegado, y tenía ayudas por detrás para poder solucionarlo. Pues vai Pavlidis, que levou un golpe con Carlos Domínguez importante coas escaleiras fai uns minutiños. Iván Villar baixo os paus, minuto 12 da primeira parte. Vai Pavlidis dende os 11 metros, golpea Pavlidis, a piques estivo Iván Villar de parar o penalti. Marca o Benfica, adiantanse os portugueses, aplaude a xente na grada, nese graderío que dicíamos, polo menos o ambiente non parece de encontro amigable, Manu, que isto tamén é bo para os xogadores que están aí no campo, vanse metendo en dinámica de competición. É o primeiro encontro, penalti ben executado aí de Pavlidis, a piques estivo de paralo Iván Villar. Sí, lo adivina bien, no va excesivamente cruzado, pero bueno, al final es un tiro que se va abriendo, es un tiro que va potente y bueno, Iván lo adivina, pero no le da para poder rechazarlo. Marcou Pavlidis, marcou o Benfica. Minuto 13 da primeira metade no Estadio Municipal de Águeda. Vai perdendo o Celta neste primeiro encontro amigable da pretempada 24-25, pero penso que non vai cambiar moito o guión. Un gol en contra, hai que recordar, supoño que toda a xente que nos está vendo terá isto en conta, non? Un partido amigable está para o que está, non? Hai que traballar, hai que perfeccionar cousas que quere o adestrador. O resultado non é o máis significativo, Manu. Sin duda. Eu penso na tempada pasada que falábamos de que o Celta non había encaixado prácticamente, falábamos de que gañaba todos os partidos. Chegou o primeiro partido de Liga contra o Osasuna e perdemos, non? Entón é totalmente é o de menos o resultado. Ao final o importante é que os xogadores collan ritmo, collan as consignas que Claudio lles transmita, chegar ben o primeiro partido de Liga, eso é importante. Sen dúbida, Prestiani aí pelexando con Mingueza. Esa pelexa sae perdendo o xogador do Benfica. Prestiani vai ser, vemos aquí repetido, o lance entre Mingueza e Prestiani. O balón marchou pola liña de fondo, sacará de portería Iván Villar. Minuto 15 xa, cuarto de hora de encontro xa no Municipal de Águeda. Benfica 1, Celta 0. Marcou Pavlidis de penalti. Xoga Beltrán,
en horizontal con Hugo Sotelo, atrás Carlos Domínguez, o si sena ben Carlos Domínguez para que sea Jailson o que avance liñas, rebasa liña divisoria Jailson entregando para Bamba, caracolea Bamba, tira diagonal ante el João Mario, a perna o capitán do Benfica, vai ser saque de banda por o do Celta. Vemos a Bamba, outro dos xogadores que está no 11 inicial xa no primeiro encontro, significativo, non? Ou non, depende de como analices, pero está chamado a facer cousas importantes seguro. Jonathan Bamba, unha tempada máis no Celta. Balón para Mingueza con Fran Beltrán, levanta a mirada Beltrán, decide retrasar o coiro para Mingueza, de novo Sotelo no círculo central aparece Carlos Domínguez, o golpeo longo de Carlos Domínguez buscando ese cambio de orientación, non pode controlar a pelota Carreira, aí lamentábase Carreira protestando un pouquiño, quizás o pase non era moi preciso de Carlos Domínguez, vai ser bola para o Benfica. O segundo pase longo que lle chega en malas condicións, e máis o rapaz que supoño que claro, querrá demostrar, non? Que exacto, os controis fanse ben, etcétera, etcétera. Sí, son as primeiras intervencións que tes nos partido, sempre queres acertar para coller confianza de cara a continuación no partido, entón que esas dúas primeiras actuacións sean ese tipo de balóns, pois sempre molestan un pouco. Mira ahora a presión do Celta, primeiro Alfon, despois Carlas Pérez, todo o equipo, parecía aí home libre do Benfica, encontraron o ben, David Neres protexendo a bola, volve sair o balón, agora Claudio que dá algunha que outra indicación, é importante tamén o de perfeccionar estas cousiñas da presión, que o equipo este ordenado e lógico que non vai seguir todo de primeiras, non? Estamos no primeiro día da pretempada e vai ter que traballar moito Celta nese sentido, porque tamén é algo que demanda Claudio, non? O equipo ordenado e que saian as cousas ben tamén na táctica. Sí, o que vemos é esa idea básica, non? Con a que soe xogar Claudio, en canto a disposición de xogadores, en canto a querer apretar arriba, en canto a defender xuntos en pouco espacio do campo. Eu penso que querrá reforzar bastante ese xeito de xogar e a partir de aí pois traballar diferentes variantes. Ven aí Álvaro Carreras ponendo centro, queda ya Neres, o disparo de Neres arriba, penso que tocou aí en Carlas Pérez, estaba o de Granollers botando unha man en defensa, o disparo de Neres, un dos xogadores máis perigosos do Benfica sen dúbida, e o Celta que segue aí sufrindo neste intre do encontro. Vemos a acción repetida, que ven Pavlidis dentro do área, descargando para Neres, porque estaba atento Carles Pérez, eso tamén algo a ter en conta, non? As axudas, os atacantes, con Claudio tamén, lóxicamente, vanse ter que implicar, como fixo agora Carles Pérez. Sí, aí nesa zona do campo está xogando Mingueza pola esquerda, que non está acostumado, Carles Pérez que está xogando co todo o carril para él, entón a hora de defender sobre todo esos balóns que chegan por dentro lle costa un pouco, entón bueno, aí vemos que se quedou un pouco e despois xa chegou tarde a defender espacio. Esta é a acción do penalti, esta é a acción do penalti repetida, e aquí o gol de Pavlidis a piques estivo Iván Villar de parar ese penalti. João Mario xoga pro Benfica, minuto 19 o primeiro tempo, avanza o conxunto portugués por ese carril esquerdo, defende ben Sergio Carreira que xoga atrás agora con Jailson con Fran Beltrán, quere sair xogando o Celta, cousas que hai que intentar na pretempada, sen ningún tipo de presión, cousas que os xogadores intentan tamén. Ven aí, intentaba Rolheiser por parte do Benfica, algo ostentoso, errou na transición, agora hai falta sobre Hugo Sotelo, sinalou a acción o colexiado portugués, estamos xogando en Portugal, árbitro portugués, foi abaixo aí Morato, cometeu falta sobre Sotelo que xoga xa de novo con Jailson buscando a Beltrán, quere cambiar o xogo Beltrán, xoga en corto con Carlos Domínguez, xogando en curto Carlos Domínguez probando diferentes cousas, olla esa pelota dentro do área, queda para Alfon, Carlas Pérez pisa o balón, o disparo de Carlas Pérez, paseouse por esa zona de área pequena e ao final a acción morreu nas botas de Tasos Dubicas deste home, outro que está chamado a facer cousas importantes. Tasos Dubicas, de momento pouco en ataque do Celta nestes primeiros 20 minutos de encontro, Manu.
Sí, bueno, poucas cousas de momento, porque está tendo o balón máis o Benfica, pero bueno, cando temos o balón xa se ven certos movimentos, como este movimento que fixo ora Alfon a espalda da defensa. Cando recuperamos o balón, como fixemos antes, tratamos de xogar con Dubicas para que o equipo empece a progresar a partir de xogar el de cara. Entón, tamén cando o Benfica cede a posesión, vemos que de atrás polo menos os xogadores do Celta, os nosos, queren intentalo, non? Ahora en estático Carlas Pérez xogando atrás con Mingueza, quere avanzar Mingueza, isto faino moi ben o defensa mediocampista do Celta, non entendeuse ben agora con Carlas Pérez. Diálogo tamén, son cousas do verán, da pretempada, pero se ao principio da retransmisión, Manu, dicíamos que vai ter que xogar o Celta moitos encontros amigables ao longo deste verán contra equipos de entidade, e precisamente tamén para perfeccionar estas accións que estamos vendo aquí agora, non? O tema da presión arriba, non? Presión en campo contrario. O Benfica é un equipo que non ten medo, non? Co balón nos pés, e ti vas ter que traballar eso. Eu supoño que Claudio enfocou o traballo de eso un pouco por aí, non? Al menos nos primeiros intres do encontro. Ao final ten moito sentido buscar encontros contra equipos de nivel, porque son equipos que te van a exixir máis, son equipos que te van a presentar máis variedade de situacións de xogo, e iso vai te permitir, penso eu, acelerar o proceso de preparación dos xogadores de cara á primeira zona de Liga. Seguro que sí. Mira, precisamente se lleven ahora a presión o Celta, que perdeu o balón. Rolheiser sacou de banda xa Mingueza. Xoga o Celta en horizontal ese balón buscando as costas de Bamba, buscaba o disparo Jonathan Bamba, atrapouse en moitos problemas Samuel Suárez, porteiro do Benfica. Aí Bamba intentando, pouquiño do Celta en ataque, pasa polas botas de Bamba neste minuto de encontro. 22, 1-0 gana o Benfica. João Mario xogando atrás con Morato, pisa a bola Morato, xoga con Álvaro Carreras, xogador galego, buscando de novo a João Mario. Presiona o Celta, está máis ou menos ordeado o conxunto de Claudio Giraldez cando ten que facer estas presións. Morato levantando a cabeza con algo de dificultades ante a presión de Dubicas, acaba botando o balón fora. É o que dicías antes, non, Manu? Sí. Este tipo de accións. Sí, a Claudio gustalle robar o balón no campo contrario. Sabemos cando inician o xogo, o equipo vai a recuperar o balón, non o espera. Aí, por exemplo, perdemos o balón, xa intentamos apretar esa pérdida. Traballo de repliegue agora, non? Mira, Pavlidis ahora intentando descargar a internada de Álvaro Carreras, é frenada por Jailson, que xoga atrás con Iván Villar, e quítase o balón de enriba Iván Villar. Balón para Bamba, protexendo Jonathan Bamba ante João Mario. Ben Hugo Sotelo, busca o desmarque de Tasos Dubicas, quere correr o grego. Pedía Alfon ahora o desmarque a Fran Beltrán, que enviaba o balón longo, era Bamba neste caso, pero está participativo Alfon, que tamén é outro destes rapaces que ten seguro moitas ganas de demostrarlle cousas a Claudio. Sí, un xogador que o ano pasado fixo unha temporada excepcional, tivo gol, aportou moito no xogo ofensivo, é un xogador que tamén traballa moito defensivamente, moi implicado. Entón, vamos, eu o que penso que Claudio cree que merece unha oportunidade, e precisamente xa no primeiro partido titular. Quere miralo, quere darlle oportunidade, e despois pois terá que decidir ao respecto. Moitos ollos postos en Alfon e noutros tantos xogadores do Celta, como Jailson, cambiando o xogo de orientación, buscando a Carlas Pérez, posición de encarar, gusta ya Carlas Pérez, máis da outra banda, non? Xogando a perna cambiada a Carlas Pérez, pero claro, estamos probando cousas. Ven Carlas Pérez agora dende a esquerda, buscando dentro é Sotelo dous toques, cara a Jailson acaba a xogada nos pés de Carreira, pisa a bola Sergio Carreira, retrasa para Jailson, avanza liñas o Benfica, obligando o Celta a xogar cara atrás. Carlos Domínguez volta a empezar de novo. Beltrán con Mingueza xogando atrás con Carlos Domínguez. 24 de xogo, o pase aí, a mágoa o control de Jonathan Bamba. Dicíamos 24 de xogo, gaño Benfica 1-0 de penalti, o gol de penalti de Pavlidis nos primeiros minutos do partido. Segue acumulando porcentaxe de posesión o Celta. Isto é bo ahora para analizalo desde outro punto de vista, neste caso con balón. Beltrán cambiando o xogo cara a esquerda, volve a aparecer aí Carlas Pérez.
ante a presión do defensor do Benfica. Carlas xoga atrás. Posesión máis longa do Celta, Manu, dende que empezou o partido. A ver como remata. Espera, agora contámolo, porque o centro de Carlas Pérez parecía que podía progresar, pero é Alfon o que salva a xogada, mete o balón cara adentro. João Mario rexeita, xa non hai perigo para o Benfica. Ahora mesmo parecía que saía a pelota, pero non, segue mantendo a posesión o cuadro luso. Pero é importante, non, que o Celta tamén anímese neste tipo de accións de moita posesión, Manu. Sí, o Celta gostalle tener o balón, gostalle ter o control do xogo, e despois ten paciencia, é dicir, non arrisca un pase por arriscar, é dicir, ten o balón, vai movendo dun lado a outro ata que aparezca un espacio, ata que aparezca unha superioridade numérica, e a partir de aí é cando intentan atacar a portería contraria, pero ten xogadores de calidad para ter o balón e esperar o momento adecuado. Faltalle algunha ocasión clara ao Celta, pero polo momento estamos vendo cousas interesantes, sobre todo se parámonos aí a analizar a pizarra de Claudio Giraldez, ¿no? A súa libreta, sen e con balón estamos vendo xa cousas. Mira ahora esa presión, Jonathan Bamba dentro do área, o regate de Bamba, pode tirar Bamba, o tiro cruzado, queda o balón morto. A piques estivo de atopar o gol o Celta nesa acción. Tamén despistouse o Benfica, son cousas do verán, da pretempada, non? Hai que aproveitar tamén os erros. Ahora parece que o partido vai se quentando un pouquiño, acaba en falta sobre Prestiani, balón pro Benfica. Pero mira esas liñas adiantadas do Celta, cando o rival falla, mira Bamba aí, que ben, foi Jailson nesta acción repetida da falta sobre Prestiani, pero antes como Bamba a piques estivo de atopar o gol. Sí, ao final a pretempada é para todos, eles tamén están en pretempada, queren sacar o balón xogado desde atrás, claro. Todavía non teñen os mecanismos ben perfeccionados, entón se apretas ben é posible que podas robar o balón e crear peligro cerca do área contraria. A piques estivo aí Bamba de crear peligro para o Celta. Ollo Pavlidis, esta é perigosa Pavlidis, que definición de Pavlidis, que gran gol do Benfica. 27 minutos de encontro. Dicíamolo agora, que hai que aproveitar erros cando o rival os comete. Se nos cometemos erros tamén o rival vai aproveitar. Neste caso, moi bo gol de Pavlidis, boísima definición. Manu, segundo do Benfica. Sí, son os riscos que corres cando queres ir a robar o balón, precisamente, cando intentas apretar aí a intentar recuperar o balón, vas deixando cada vez máis espacios ás espaldas, e ahora eles moveron moi ben o balón, xogaron de cara, romperon o espacio, e a verdad que a xogada está moi ben finalizada tamén. Aplaude a xente no Estadio Municipal de Águeda, moito público, moitos portugueses, lóxicamente animando o Benfica, que acaba de anotar o segundo tanto do partido. Minuto 28 da primeira metade, Benfica 2, os dous deste home de Pavlidis, un de penalti, outro con esta vaselina sobre Iván Villar, esa picadiña, moi boa definición do dianteiro do Benfica, bo dianteiro Pavlidis. Quere atacar o Celta ahora con Bamba no pico do área, Beltrán con Hugo Sotelo levantando a cabeza, fai un xiro Sotelo para levar o balón cara dentro, Mingueza, o pase bo sobre Alfon, non hai penal, Dubicas, o disparo de Tasos Dubicas, boa intervención do porteiro, outra intervención de Samuel Suárez, a resposta boa do Celta agora, despois de encaixar o segundo tanto, intentou no Dubicas, logo en segunda instancia temos tamén outra ocasión, ese penaltiño sobre Alfon, que aí está protestando Alfon, se o penalti do Benfica foi, non sei eu, Manu. Igual costa máis pitar un... Bueno, hai moita xente de vermello na grada, claro. O árbitro de portugués igual costalle un pouquiño, non? Eu o que destacaría sobre todo é a xogada, non? Esa facilidade que está tendo o Celta para encontrar aí Alfon entre líneas nesa zona central. A verdade é que se está movendo moi ben, está dándolle continuidade ao xogo como foi agora. Eu tampouco lle daría moita importancia ao resultado, porque o Celta hasta ahora está tendo tantas oportunidades como o Benfica, coa diferencia de que eles, pois acertaron e tampouco ten maior penaltiño que pitou o colexiado, outro que non o pitou. Mira aí a presión, aí ten que ir abaixo, non hai nada
E o colexiado que non hai nada aí, protesta Alfon de novo, incluso Claudio Sí, Giraldez Claudio aquí, y Iago, no Iago área ya. técnica, Iago, claro, Y Iago evidentemente. también. Mira Manu ahora cómo ataca a Carlas Pérez, quiere encarar, custalle meterse cara adentro a Carlas porque lóxicamente dicía volantes, non, Carlas está xogando aquí na esquerda, esa xogada Carlas Pérez se afai pola dereita, pois vai buscar o disparo. Custalle un pouquiño máis no perfil, neste caso, orientado ca súa perna dereita. Bueno, eu o que decíamos antes, que eu penso que Claudio quere, xa sabe as cousas que dá na dereita, quere ver tamén como se pode adaptar na esquerda e ver que opcións pode estar por aí. E pa Carles tamén é bo, ao final cantas máis posibilidades teñas en canto a posicións, máis posibilidades vas ter de xogar. De momento o partido para o Celta non está sendo bonito polo resultado, lóxicamente, imos perdendo 2-0 ante o Benfica. Algo bonito que estamos a ver hoxe a estrea da segunda camisola do Celta. Mira como tiraba aí as bicicletas Neres, non lle saíron, ben Mingueza en defensa, pero está de estrea o Celta, segunda equipación moi bonita, hai que dicir, cos detalles de algúns edificios de Vigo neses recunchos da camisola. Recordar a toda a xente que nos está vendo dende Celta Media agora mesmo que xa pode mercar as novas camisolas do Celta na tenda oficial do Real Club Celta, na tenda online tamén, novas equipacións. Gustanche, Manu, as novas camisetas do Celta? Pois a verdade que sí, eu son moi crítico sempre con as equipacións e penso que tanto coa primeira como con esa segunda equipación a min góstame e penso que é todo un acerto. Bonitas as camisetas do Celta hoxe estreando a segunda equipación, a equipación visitante que imos lucir nesta tempada 24-25. Ataca o Benfica, Pavlidis, autor dos dous tantos do conxunto portugués, metía ao centro buscando a Fredrik Aursnes, o que atopou foron as luvas de Iván Villar. Álvaro Carreras xogando agora en curto coa cabeza para que sexa o argentino Rol Heysel que xogue cara a João Mario con Neres. David Neres freándose o sete do Benfica, apoiándose de novo en João Mario, capitán, xogador xa con moita experiencia. João Mario, un dos habituais na selección portuguesa durante moitos anos, asentado agora xa no Benfica, na súa recta final da carreira. Non conseguiu controlar ben a bola Thiago Gouveia, vai ser saque de banda por o do Celta. Vai por o balón en xogo de novo Óscar Mingueza, buscando mobilidade, buscando compañeiros. Mingueza con dúbidas, non hai moita mobilidade, aparece Sotelo, cambia posición con Beltrán, controla Sotelo e descarga cara a Mingueza, este fallo propio cara a Jailson. Aplaude Claudio Giraldez porque lóxicamente estas accións hai que adestralas tamén, unha presión dun saque de banda, descargar cara o lado contrario. Fixo ben o Celta agora esa maniobra. Bamba quere facelo ben tamén, internándose cara adentro, hai falta, esta sí que apitou o colexiado do encontro, colexiado portugués, ese duelo entre Bamba e Morato. Move a bola xa o Celta de novo, Carlos Domínguez. Mingueza levanta a cabeza, Mingueza atopa a Carlas Pérez, e Carlas Pérez non atopa ningún socio por aí, volve atrás con Mingueza, filtrando, rompendo liñas. Alfon tamén é un xogador que busca asociarse a Alfon, como estamos vendo agora mesmo nesta xogada. O cambio de orientación pode ir un pouquiño pasado, vai evitar Sergio Carreira que saia esa pelota, mete a perna a Bamba, non puido concretar ben a xogada Bamba, pero segue moi atento o Costa Marfileño a eses balóns que quedan mortos, que está aí nesa zona de perigo do Benfica, Manu. Iso tamén é importante para un adestrador que ve que o xogador está conectado no partido. Sí. A verdad que o Celta de cara a portería penso que está chegando ben, penso que está movendo ben o balón. Ahora Sergio chegou hasta a línea de fondo, un bo pase a espalda da defensa e chegando con moita xente ao área contraria. Ollo agora o Benfica, ataca por mediación de Thiago Gouveia, chega hasta a línea de fondo, marcha ben de Carlos Domínguez. Gouveia pon o balón atrás, non había nadie do Benfica aí, acaba rexeitando ese balón Fran Beltrán, pero segue atacando o conxunto luso. Ben Neres, tira o caneo ante Mingueza, chega na axuda Carlas Pérez, que está outro que está metido no encontro hoxe, como falábamos antes de Bamba. Carlas Pérez nas axudas defensivas estamos a ver bastante participativo. Gustalle un pouquiño en ataque porque está nesa banda esquerda que non é cómoda para él, pero en defensa está axudando moi ben. Sí, eu penso que son xogadores que xa coñecen a Claudio da última fase do ano pasado, saben o que quere, saben que se non traballan no campo
o van ter complicado para xogar. Claudio é moi exixente, é un adestrador que non ten problema en quitar un xogador no medio do partido, de cambiálo dun partido para outro. Entón saben que teñen que estar todos o 100% e dalo todo. Mira ahora o pase bo, cambio de orientación de Sotelo buscando a Sergio Carreira, o centro de Carreira. Tamén buscaba algún compañeiro, neste caso Bamba, rexeitou o Benfica. Acaba o coiro nos pés de Jailson e xoga cara atrás Iván Villar. Agora buscando a Carlos Domínguez para iniciar un novo ataque do Celta. Gaña o Benfica 2-0, valeron os goles de Pavlidis, os dous, un de penalti, outro de bela factura. Boa picadiña ante o porteiro de Aldán, vai sacar de banda o Celta nesa zona de banquiños. Ben Carlas Pérez, atrás con Mingueza con Carlos Domínguez, volve a intentar o cambio de orientación, agora sí, preciso, moi bo ese cambio de Carlos Domínguez cara a Sergio Carreira, que controla tamén de forma correcta o balón. Beltrán quere avanzar, non pode, xoga atrás con Jailson, agora sí, avanza un poquinho máis o Celta por mediación de Beltrán, busca a Bamba, preto do Curruncho. Bamba descarga de novo para Beltrán e vai ter que volver o Celta para atrás se quere atopar algún oco. Outra vez Carlos Domínguez cambiando o xogo, esta ocasión para a posición de Carlas Pérez. Goubella meteu a bota e vai ser saque de banda para o do Celta. Bueno, penso que estamos movendo ben o balón, estamos vendo mobilidades, ali na banda dereita Bamba a veces recibe por dentro, outras veces pégase a línea de banda para intentar desbordar por fora. Vemos a Sergio tamén, que a veces ven dentro, outras veces tamén dá ele a máxima amplitude, entón penso que son cousas que se traballan e... Mira que ven agora, Sergio Carreira pode botar ao centro, non? Xoga en cortiño con Bamba, boa maniobra de Bamba, vaille caer a Alfon, o disparo de Alfon. Saiulle centrado ese disparo a Alfon, que gustalle moito esa posición a Alfon, ten bo golpeo, ten boa definición, saiulle centradiño ese disparo a Alfon, sí, Manu. Pero se está movendo moi ben, está nunha zona do campo onde non costa os defensas referencialo, tanto para darlle continuidade ao xogo como para buscar a finalización. Eu penso que está facendo moi acertada a súa participación. Está facendo un bo partido Alfon aí, no pouquiño que estamos a ver do Celta en ataque, porque o Benfica pois tamén está plantado ben en defensa, algún que outro erro, pero moita mobilidade. Estamos vendo menos, por exemplo, a Dubicas, non? Nesa faceta ofensiva, un golpeo aí aislado, pero bo partido de Alfon ata o momento, Sí, normalmente un xogador Alfon que xoga máis de banda hacia adentro, non? Un pouco recibe máis de fora e gusta ir hacia adentro, e agora está xogando máis centrado. Mira, volve a... Aí tiraba o caneo e o pase intentaba caelle a Carlas Pérez, máis do Celta que vai crecendo co paso dos minutos. Pisa a bola Carlas Pérez contra o mundo case, ten que xogar atrás. Beltrán tira o desmarque, ven Sergio Carreira, vai chegar ese balón, no, Álvaro Carreras cortou o esférico. Rexeitou de novo o Benfica. Carlos Domínguez quere darlle continuidade ao ataque, ao final vai ser João Mario que domestique o coiro e xogue cara atrás con Samuel Soares. Non quere saber nada da pelota o porteiro do Benfica. Bola pro Celta e Bamba buscando a Sergio Carreira, doblaba por dentro Carreira, non entendeu ben esa conexión e aí morreu o ataque do Celta. 38 minutos da primeira metade, 2-0 gaña o Benfica, pero eu penso que estamos vendo a un Celta que co paso dos minutos vai se sentindo máis cómodo no verde, Manu. Sí, eu penso que moi boas sensacións ahora para o inicio. Estamos tendo balón, estamos movendo ben, estamos apretando en campo contrario, e penso que estamos ben situados no campo e sobre todo sabendo o que queremos facer, que ao final eso é importante. Temos que ter cuidado cando perdemos o balón, o tema do repliegue, defender ben os espacios ás espaldas, pero bueno, agora son moitas cousas para o primeiro día. Estamos no primeiro día de pretempada, falando dos partidos, lógicamente. Primeiro encontro amigable do Celta, quere avanzar por mediación de Dubicas, deixou o balón atrás o atacante grego, perdeu o coiro Celta, recupera o Benfica. Aursnes xogando agora o cuadro luso pola dereita, progresión de Thiago Goubella, frenase Goubella, busca algún compañeiro, eleva o balón cara adentro. O dorsal número 8, Fredrik Aursnes, xogando con João Mario, Rolheiser, João Mario, Neres, vai encarar a Carlas Pérez, vai encarar, seguro que sí, vai para adentro. Neres tira diagonal con perna esquerda, non cambia a bola de perna, quedalle a Aursnes.
xogando cara atrás agora o Benfica, quere tamén acumular porcentaxe de posesión no conxunto portugués, e agora o que traballa o Celta é o bloque baixo, que tamén é algo importante nas fases dos encontros, Manu. Sí, está claro, o Benfica é un equipo con moita calidade, un equipo de Champions, un equipo que disputa a Liga Portuguesa. Lógicamente hai momentos do partido que vai dominar, como vai a pasar na Liga Española con equipos bons, e vas a ter que estar defendendo en un bloque máis baixo. É moi importante axustar eso. É importante que nos partidos de pretempada se den diferentes situacións de xogos para que se poña todo en práctica, ¿no? Dicíamos antes que hai un ambiente moi bo nas gradas, no graderío do Estadio Municipal de Águeda na tarde de hoxe, moita xente do Benfica, lóxicamente, neste punto de encontro entre clubes. Lóxicamente saímos de Vigo cara ao sur, dirección Aveiro. Eles saen de Lisboa cara ao norte, dirección Aveiro. Atopámonos aquí en Águeda para a disputa deste partido amigable entre o Benfica e o Celta. Moitos xareiros do Benfica e hai moitos xareiros do Celta, lóxicamente seguindo o partido, querendo formar parte da familia do Celta. Podenlo facer sen dúbidas, aínda que non poidan acudir ao estadio a banca Balaídos, porque esta é unha das novidades de cara a tempada. Non só futbolísticamente o Celta crece, senón que tamén, se falamos de masa social, o carné celtista por 30 euros é unha grandísima novedade, porque a familia celtista crece. Toda a información na web do Celta cando ataca precisamente o noso conxunto. Bamba descargando cara dereita, Sergio Carreira aparece, busca algún compañeiro, de novo atopa a Bamba, presionado por Aursnes, volve xirar Bamba, ver que fai o Costa Marfileño, acaba descargando para Alfon, fai o propio con Carreira. Xa replegou o Benfica, Hugo Sotelo pisa a bola, levanta a cabeza, non atopa ninguén, si a Fran Beltrán agora, xogando en cortiño. Ataque de balonmán, o disparo de Carlas Pérez, moito perigo nesa acción, o disparo de Carlas Pérez. Tivo moitas dúbidas Samuel Suárez para poder deter con seguridade esa pelota, pero mira, aínda que non este no seu perfil, un xogador que pensa moi pouco, cando ten que armar a perna para golpear, Manu. Sí, Carles ten moi golpeo, igual que falábamos antes de Alfon. Eu penso que é algo que moitas veces non fan moitos futbolistas, non? Estamos a veces acostumados a que hai que chegar hasta o área para finalizar. Eu penso que o tiro exterior é unha moi boa opción para meter goles. Fran tamén gostalle moito facer tiro exterior, entonces eu penso que hai que insistir. Destacaría tamén que outra vez, ante a presión do equipo do Benfica na nosa área, pois sacamos moi ben o balón para despois darlle continuidade, e fruto delo foi a xogada de Carles. Sí. O sea que estamos vendo cousas moi interesantes nas distintas fases do xogo. Agora traballou en defensa nesa acción Mingueza, e vai haber córner a prol do Benfica. O saque de o Curruncho, ten que sair con moita seguridade aí Iván Villar para evitar o ataque do Benfica. Estamos chegando xa ao final da primeira metade. Antes veía moita xente facer exercicios de quecemento, porque é algo que imos ver no segundo tempo seguro. Cambios, xente nova no céspede. Mira Alfon, que ben o fai aí, o duelo con Tomás Araujo. Foi aí o defensa central do Benfica, o Chan, para evitar que Alfon internase no área. Boa maniobra de novo Alfon, Sí, outra moi boa, outro moi bon movemento, non? Viu dentro a recibir, non recibiu, e despois rompeu a espaldas. A verdad que para min está sendo o máis destacado a nivel individual desta primeira parte. A ver o saque dende o Curruncho do Celta, acaba rexeitando Álvaro Carreras, quita a bola ao Benfica, ollo contragolpe. Imos ver como repliega o Celta. Ben aí o conxunto celeste tratando de evitar ese contragolpe. Ahora penso que golpeou esa pelota na man de Carlas Pérez, pero o repliegue foi bo. Iso tamén aplaudía Claudio Giraldez. Ataca o Benfica de novo, Álvaro Carreras polo costado esquerdo, apoiándose en Prestiani. Cara adentro, xogador arxentino. Volve con Joao Mario, con Neres, buscando a mobilidade. Neres partindo desde dereita, metes na media punta. Un xogador moi hábil co balón, con moita capacidade para o regate tamén, busca eses espacios dende a dereita cara adentro. Segue movendo o balón o Benfica. Thiago Bella vai buscarlle as costas a Carlas Pérez, non as atopa. Xoga atrás cara Rolheiser
con Joao Mario con Neres, de novo Joao Mario, bloque baixo do Celta. Imos ver como defende acción o conxunto de Giraldez. Joao Mario buscando ahora sí as costas de Carlas Pérez. Goubella, control cara adentro, pode deixar para que sea Pavlidis, mete a bota Pavlidis, acaba desbaratando Jailson en segunda instancia coa cabeza. Pavlidis non atopa a portería, sacará de porta Iván Villar, pero segue traballando o Celta en defensa. Neste caso, eles tamén buscan as costas de Carlas Pérez, que saben que non é un lateral o uso, sí, ¿no? Aquí na esquerda está Carles Pérez, que non está acostumado a defender, sobre todo a defender esos uns contra uns tan cerca do área. Mingueza aquí na esquerda tamén costalle un pouquiño a hora de perfilarse, a hora de defender os contrarios. Entón ese balón que foi ahora a espalda, pois costalle un pouco, pero bueno, estamos ben posicionados, estálle costando encontrar ocos para superarnos a defensa. Sí, dende o segundo tanto de Pavlidis, que foi un gol moi pero que moi bo, porque a definición é boísima de Pavlidis. O primeiro foi de penalti. O Celta tamén mellora nese sentido. Mira ahora Carlas Pérez, outra vez superado Carlas nas tarefas defensivas, está a sufrir o xogador de Granollers. Neres buscou aí as costas, atopou, non hai falta a prol do Benfica, e pode ser a última da primeira metade, porque Manu, un minuto de tempo engadido. Sí, al final é normal. A Carles en un contra un, xa decíamos antes, costa, e aí se chega tarde co xogador portugués en carreira. Entón, bueno, penso que a falta está ben feita, porque marchaba só Neres, cara Iván Villar. Vai ser a última da primeira metade seguro, vai ser a prol do Benfica. Vemos aí o colexiado colocando xogadores do Celta nesa barreira. Alfongue Carlas e Neres concentrado para botar seguramente o balón cara a área do conxunto vigués ou cara a porta. Veremos que fai con ese balón. Perna esquerda, o balón curtiño, primeiro poste, rexeite do Celta, calle de novo a Neres, o controle bo, acaba rexeitando en segunda instancia Fran Beltrán. Marchase a bola fora dos límites. Escoitamos os asubíos do colexiado. Rematou a primeira metade no Estadio Municipal de Águeda. A xente aplaude dende o graderío. Imos xa co descanso, xogadores a vestiarios rapidamente, antes de escoitar vos consellos, en Casa Celta. Manu, un resumo da primeira metade. Bueno, eu penso que é unha boa primeira metade para ser o primeiro partido de pretempada. O equipo estivo ben posicionado, o equipo atacou, creou oportunidades de gol. Lóxicamente gosta gañar, gosta ir por diante no marcador, pero al final hai que pensar que é unha xogada individual que defensiva, onde Jailson chegou tarde e fixo penalti, a outra unha moi boa xogada onde nos gañan a espalda, pero nós tamén tivemos opcións de marcar goles. Entón eu penso que Claudio debe estar contento con esta primeira parte do equipo na pretemporada. Tempo de descanso, Benfica 2, Celta 0. Creo que estou namorado dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste pérdome cando te miro. Que fácil é confundilos. coas ondas no mar de Vigo.
Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista ás celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente a Abanca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Da igual este lado, eso. ¿Tienen ellos? Sí, sí, eso vale. 10 por ¿qué vas? 5 ahí. Mira, pinchas y cosas. Qué suerte tienes, tío. Qué suerte tienes, tío. Siempre, macho. Lo único necesitaría que traer algún detalle de la camiseta, quizás, ¿sabes? Ostras, la pinta. Joder, es que me hace mucha gracia. Yo con chupito, Yo no me
Ah, palillos, ¿dónde tienes? Aquí así, como Lucky Luke. A ver si voy a hacer como el... No sabes lo que le pasó al de La Madroa, que era el jardinero 40 años. Los últimos meses de su vida trabajando en el club estuvo de baja, pero se tragó un palillo trabajando. Trabajaba todos los días con el palillo, todos. Y cuando le quedaba para jubilar 6 meses lo tragó, foto del palillo. Ahí la tienes. ¿Puedes ponerte el palillo en la boca de Yago? Ahora te gustó, ¿eh? 3, 2, 1, vamos. Hummel. Y venga, palillo a la boca. Le sacas el guizo. Es que tú le enseñas a Tasos a tirar una caña. Giro, la dejo correr un poco, le meto en el vaso, en copa. Cojo el vaso ya. Mucha espuma ahí. Sí, hay que dejarla correr más, ¿no? Tienes que abrirlo de golpe. Ábrelo de todo. Vale, ahí. Lo abres de todo y luego lo metes inclinado. Abre a tope. Sí, y después Mire, le meto el vaso. mire, hago. You do this. After it's come, you put the glass. After close. Everything. So, everything. Good. Vete desinclinándolo. Ahora cierra de todo y abre un poquito. Vete, ¿no? La caña no es la mejor tirada, pero... Pero la bebías igual. Sí. Así es como se abre, inclinamos el vasito, vamos levantando, slow. This is the best beer. ¿Va? Así es como vamos a tirar una cervecita, corremos. Vamos girando, tierra, un poquito de espuma y esto sería una cerveza rata, pero una cerveza. Perfecto. Dásela a Tasos. Drink. No, eso... Aquí. Ok. More. Now. Ahora sí, ahora mejor. Show it to Yago. Más espuma que la bañera de mis hijos, pero bien. Wait. Now. Espuma. Finish. Es fuma. Espuma. Finish. Perfecto. Salud, digamos. Thank you. Sale el dedo ahora. Be happier, Luca. It's for you. Yo iría de mover. Sí, aquí lo hace aquí. Abre. Es que no me gusta. ¿No te gusta el fútbol? Bueno, lo hago así y... No, tienes que probar. Así, a la altura de tu... ¿Eso? Lo primero se le echa es sal. Claro, sal. Sal. Como no sé. ¿Ya? Un poco más abajo, el pulpo. Abajo. Más abajo. Más. Ahí, enjoy it. Ahí, disfruta. And the last one, ahí. Yo, ahí está. Gracias.
when this is clear, after you, okay. Sí. and then when you want to close, you close all, and Yes. then on the middle, Okay. it's gonna stop. Okay, top. I have it. Not bad. That's 35. Good? Perfect. Saudos de novo dende o Estadio Municipal de Águeda. Benvidos de novo a Celta Media, a piques de comenzar a segunda metade do primeiro encontro amigable do Celta nesta pretempada 24-25. Aí vedes o marcador: Benfica 2, Celta 0. Estou con Manu Gómez na retransmisión de Celta Media. Segunda metade, Manu, moitos cambios, lóxicamente, ímolos comentar ao longo dos minutos, porque vanse producir cousas da pretempada, pero decíamos antes que o Celta, a pesares do marcador, fixo cousas ben. Sí, eu penso que sí. Moitas veces nos ceñimos moito o resultado para valorar o que fan os equipos, pero eu penso que o equipo estivo ben posicionado no campo, tivo ben o balón, apretou ben arriba. Bueno, chegaron os goles por dúas xogadas bastantes puntuais, pero penso que o equipo en líneas xerais estivo ben. O tema dos cambios vai ser importante. Víamos aí a Unai Núñez xa no eixo da zaga xunto a Starfel. Vimos ter que por un pouquiño de orden aquí agora mesmo, porque os cambios nesta época do verán, primeiro encontro amigable, o adestrador quere probar a todos. Temos tamén a Pablo Durán na punta de ataque. Ahora imos comentar un pouquiño como reestructura Claudio Giraldez. Manu, vai apuntando, cando teñas todo un pouco ordeado. Xa falamos, no Benfica tamén houbo cambios aí. Por exemplo, internaba un dos xogadores que non estaba no primeiro tempo. Lóxicamente, Leandro é un dos cambios do Benfica, e cousas que pasan, non? Neste tipo de encontros non é normal nun partido de liga tantos cambios, pero os adestradores queren probar, e Claudio Giraldez lóxicamente quere ver a todos. Vemos aí a Unai Núñez na imaxe, tamén a Hugo Álvarez. Moitísimos cambios, incluso aí co dorsal 34 Miguel Román aparecía na parte baixa da imaxe. Un Celta diferente en canto a nomes. Se o comparamos co da primeira metade, o Benfica tamén, como é lóxico. E vemos aí a Miguel Román xogando xa para o Celta, 2-0, perdendo, pero deixando algunha outra xogada, sobre todo sen balón o Celta na presión. Estivo ben a primeira metade. Imos ver como vai a segunda parte. Xoga o Celta dende atrás. En Curtiño o descarga ahora. Mira, está Cervi ahora actuando de dianteiro centro. Estaba eu vendo como estaba o equipo máis ou menos ordeado. Os cambios son significativos. Aparece William na media punta tamén, con Pablo Durán, Cervi arriba. É prácticamente un equipo novo, Manu. Sí, estamos vendo. Sí, o equipo, eu estou me fixando, creo que non repite ninguén da primeira parte. Parece que non. Atrás entrou un Manquillo, Unai e Starfel, son os tres que están xogando atrás. Damián e Miguel Román están xogando aí no medio. Mira, aí sae precisamente Manquillo a curtar a xogada. Tres centrais agora xa de inicio, con Manquillo, Starfel e Unai. Sí, Unai. Hugo está de carrileiro por a banda esquerda. Williot e Cervi están facendo o traballo que facían Bamba e Alfon na primeira parte. Faltame identificar o que xoga aquí na banda dereita. Pablo Durán está tamén nesta segunda parte. Penso que o vin por aí. Leva Durán o dorsal 32. Aí está na referencia o de Tomiño.
E o dorsal 29 do Celta tamén apareceu Javi Rueda, creo que está tamén aquí neste costado. Claro, non temos os grafismos dos cambios, temos que traballar tamén dende a retransmisión. Creemos, Manu, que xa temos o Celta ordenado para esta segunda metade. A orde diferente, o esquema tamén, pero bueno, ímolo repasar. Sí, eu penso que están atrás Manquillo, Unai e Starfel. Por diante están Miguel Román e Damián. Carrileiro por a esquerda está Hugo Álvarez, pola dereita Javi Rueda, Willius e Cervi xogando aí nas medias puntas. Correcto. E Pablo Durán arriba. Así está o Celta plantado nesta segunda metade, buscando algo máis. Se falamos do resultado, lóxicamente non é o máis importante, pero algo máis en canto ao resultado seguro que haberá que rascar no segundo tempo. Vai Manquillo xogando cara a Hugo Álvarez, intenta o Celta pola esquerda, Hugo Álvarez cara atrás, de novo Manquillo con Starfel no eixo da defensa do Celta, o central sueco entre Manquillo e Unai Núñez, xogando con dous carrileiros, Claudio Giraldez. Cambios con respecto á primeira metade, probas na pretempada. Vai o Benfica ahora, perdeu o balón o Celta, cara esquerda aparece Schelderup vai buscar o caneo ante Javi Rueda, ben plantado Javi Rueda, axuda defensiva de Cervi, cara atrás xogando o Benfica. Busca tamén posesións largas o conxunto portugués, como xa fixo en moitas fases da primeira metade ante o Real Club Celta. Cara atrás, houbo cambio na portería tamén, penso, porque non vin a Iván Villar. Quero chequear aí se Marc Vidal ou César, o que está baixo paus no Celta, contarémolo de seguido. O caneo ahora do xogador do conxunto portugués ante Hugo Álvarez, quere presionar tamén aí Williot. E o Celta ten que buscar o bloque medio agora neste inicio da segunda parte, co Benfica dominando a bola. O guión máis ou menos parecido, porque o Benfica tamén quere seguir pulindo, ímolo dicir así, non, Manu, o seu xogo con balón. Sí, está claro. O Benfica é un equipo que penso que tamén leva máis tempo de preparación, e iso ao final tamén se nota nestes primeiros partidos. En canto a nós, a disposición no campo exactamente a mesma. Eu destacaría que o mellor nese medio campo, Damián e Miguel son xogadores un pouco máis do mesmo perfil, non? Comparado coa primeira parte, que Hugo sempre se solta un poquinho máis en ataque, pero temos o Hugo Álvarez na esquerda facendo o que facía Carles Pérez, tamén dous xogadores bastante ofensivos, e Pablo Durán facendo o traballo que facía Dubicas na primeira parte. Pois aí está o análise de como está o Celta en palabras de Manu Gómez, xogando Barreiro. Benfica tamén con cambios significativos con respecto ao primeiro tempo. Barreiro cara atrás, quere iniciar dende a liña defensiva o conxunto de Lisboa. Envío longo, ten que meter o peito, neste caso Javi Rueda, xuga en corto, un curtiño aí con Cervi, non sai ben o Celta, pérdida, e recupera pro Benfica Schelderup ante dous xogadores do Celta e Cervi. Axuda defensiva boa nesta ocasión, mete o pé, penso que o último en tocar foi o xogador do Benfica. Está Schelderup e vai sacar de banda o Celta, penso que sí. Esta acción de Hugo Álvarez ante Leandro Santos marchaba ben, de Hugo Álvarez aí. Como dicíamos antes, non, da primeira metade, estes carrileiros ofensivos do Celta, Carlas Pérez na tarea na primeira metade, Hugo Álvarez no déficit é similar, non, o concepto, máis ou menos. Un contra un costalle, e máis se queres ir a robar, non? Agora Hugo foi moi atrevido a intentar, facendo entrada, a intentar recuperar o balón. A mellor ten que ter un poquinho máis de paciencia, e que sexa o dianteiro que vaya por el, non darlle a facilidade para que o regate. Mira agora o Benfica, internada era boa do xogador do Benfica, Marcos Leonardo, non acabou en nada porque estivo ben a defensa do Celta. Recupera Javi Rueda xogando atrás con Unai Núñez. 53 minutos de encontro. 2-0 perde o Celta en Águeda. Primeiro encontro amigable da pretempada 24-25. Ímola vivir íntegramente en Celta Media. Hoxe estamos vivindo o primeiro encontro amigable do Celta neste verán, pero imos vivir ata 7 partidos, 6 encontros máis, sen contar o de hoxe. Javi Rueda con Cervi perde o balón xogando cara atrás, recupera Barreiro para o Benfica, xoga con Florentino
presionado, ahora presión e boa do Celta. Mira aí como avanzaba liñas o conxunto celeste, recuperou a bola por mediación de Damián, cambio de dorsal de Damián, lucindo agora o 28. Aí está Damián co 28, xunto a el Miguel Román co 34. Balón pro Benfica. Ben Barreiro cara atrás. Aplaude a xente, gústame o ambiente, volvo a dicilo, Manu, porque non é normal nun encontro de pretemporada deste tipo de partidos amigables que a xente pois este tan conectada. En Portugal vívese moitísimo fútbol, moitísimo, e os aficionados son non sei se está ben a palabra decir, pero son moi fanáticos do fútbol, non? O viven moito e aproveitan a mínima oportunidade para participar nos partidos. Fago unha aposta agora, Manu. En Portugal vívense os encontros, pero eu penso que no segundo encontro do Celta neste verán, que vai ser na Lomba, en Vila García de Arousa, o vindeiro sábado, tamén o ambiente vai ser bo, Deixo aquí o apunte, chequeamos a semana que sábado. Non teño duda, pero nós somos un pouco máis tranquilos nese aspecto. Os portugueses como animan, animan ben. Mira Barreiros aí agora co balón, con elegancia o Benfica, conducción de Marcos Leonardo, agarrón, suxeitón sobre Marcos Leonardo. O dos cartóns en pretempada non se leva, Manu. Non, salvo que é unha falta táctica destas que é moi ben feita, porque ao final foches arriba a presionar, a intentar recuperar o balón, cando o equipo contrario... Ollo, disparo de Schilderup, perdona Manu, porque o intentaba o Benfica, dorsal 21, Schilderup marchou cara a esquerda da portería do Celta. Aí está, era perigosa, ante Javi Rueda, vémola repetido, aparece moi boa con Artur, dorsal número 9 do Benfica, tira lle ben a pared Artur Cabral, e por moi pouquiño aí un chisco faltoulle a Schilderup. Ahora habrá saque de banda pro Celta. Na portería xa podemos decir que témolo confirmado, Manu. Marc Vidal, o novo porteiro do Celta para reforzar o Celta Fortuna, Manu. Sí, tardaron 10 minutos en chegar á portería e o tempo que tardamos en saber que hubo cambio de porteiro. Sí, unha aposta do Celta por un porteiro xoven, un porteiro tamén de equipos de canteira de nivel, e bueno, ten a primeira oportunidade xa para intentar demostrar o seu nivel ante esa pequena lesión que tivo Guaita, e bueno, unha boa oportunidade para ver o nivel que pode dar. Boa combinación agora de Williot con Cervi, animaba seco disparo o xogador argentino, tira diagonal, calle de novo a Williot, vai pisar área o Celta, non, o Williot intentaba o dende lonxe, mete a cabeza Miguel Román, tamén o fai Starfel para darlle continuidade o xogo. Algo de dificultades aí entre Manquillo e Hugo Álvarez para manter a posesión de pelota, pero tamén as ten o Benfica cando o Celta presiona, recupera agora rápidamente. Non estamos no Estadio da Luz, pero a xente anima ben en Águeda, lóxicamente en terras portuguesas as camisolas vermellas fanse notar. Magua ese control de Javi Rueda. Ibas decir, Manu? Sí, no, digo que faise raro nun partido de pretempada donde ni siquiera soas na túa casa ver unha xente tan animosa, ¿no? Animando. Decíamoslo na primeira metade, é un punto de encontro intermedio, digámoslo así, entre Vigo e Lisboa. Atopamos Águeda, a vila pequeniña, moi preto de Aveiro, onde hoxe están a xogar o Benfica e o Celta este partido. Polo momento valen os tantos de Pavlidis, os dous tantos do Benfica na primeira metade. Nese marcador, 57 minutos de partido, 57 minutos xa. Alguna que outra cousa interesante na análise que estamos a facer. Xogo Benfica por dentro, buscando neste caso Florentino, agora ten a pelota, xente por fora, intenta moito atacar agora polas bandas o Benfica. Imos ver agora ese desmarque de Artur Cabral, o envío longo de Florentino que non é frutífero, xa durme a bola nos pés de Starfel. Xogando Manquillo, en a pedir o coiro aí Damián, o que entrega de novo cara atrás Starfel, dilla Damián, saca a bola ti. Damián xoga con Unai levanta a cabeza, quere progresar en conducción Unai Núñez, volve cara atrás, está a costar un pouquiño agora o Celta na fase de circulación. Ten que aparecer Damián, rompe liñas con Miguel Román, primeiro toque bo de Miguel Román cara
a posición de Javi Rueda. Esa descarga, primeiro toque bo de Miguel Román, non era mala idea, sí. Faltou precisión no control. No inicio de xogo sempre intentamos xogar esos primeiros pases por dentro con Damián, con Miguel, para que eles se centren un pouquiño e despois por darlle continuidade por fora ou por espacios que quedan por diante. Eles ahora estaban apretando ben dentro e nos dificultaron un pouco a saída do balón. Vai Starfel oxigenando o xogo cara a posición de Hugo Álvarez. Hugo con Manquillo xogando de novo Celta dende atrás, 3 centrais, Manquillo que abre para Unai Núñez. O pase ahora de Unai rompendo liñas cara a Javi Rueda, aparece por dentro Pablo Durán, primeiro toque de Durán e bo con Cervi, metes en un pequeno lío Cervi, o que meteu a perna foi Florentino e hai falta prol do Celta. Boa xogada agora, dende atrás, como sai co balón o Celta de Claudio, ben. Sí, o que falábamos antes, buscaron un apoio dentro con Damián para volver sobre un central e despois sacarla fora con máis espacios. E aí, pues bueno, coa mobilidade de Chervi, de Willow, pues logo intentar darlle continuidade nesa zona final do campo. Oportunidade para nós tamén, ocasión para analizar o balón parado do Celta neste primeiro partido, en este primeiro encontro amigable do Celta neste verán, nesta pretempada 24-25, veremos que fan. Damián pode intentalo, perna esquerda, o disparo foi directo, balón parado nada, falta directa de Damián, petou unha barreira, volta a empezar dende atrás. Damián que entrega cara a Manquillo, home que estaba pechando. Vai ter que iniciar de novo o Celta. Damián pisando a bola, xogando de primeiras, a descarga é boa, caella Miguel Román, outra descarga ao primeiro toque de Cervi. Fluidez atopamos na circulación nesta zona de campo, pero sería ideal chegar con algo máis de precisión á área do Benfica, que nesta segunda metade todavía non asomamos a cabeza por esos lares. Ahora saindo dende atrás, a presión é de Hugo Álvarez, os lusos que tamén teñen dificultades para sair nesta segunda metade, e algo lóxico tamén, Manu, porque co paso dos minutos neste tipo de encontros os xogadores van notando, aínda que sexan xogadores de refresco, non é doado entrar nun partido e activarse as primeiras de cambio, sí. E menos nun encontro de pretempada. Sí, despois tamén vemos que o campo tamén co paso do tempo está en peores condicións, entonces tamén costa un poquinho máis nesa circulación de balón. Estáme gustando moito o inicio de xogo que estamos facendo, sí. Movendo os balóns aí dentro para xuntalos dentro, despois sacar fora, outra vez igual ahora para recibir con claridade. Eu penso que agora nesta segunda parte igual Williot e Chervi está encontrando un pouco menos os espacios como facía Alfon e Bamba na primeira parte. Mira, ahora descarga moi boa de Cervi, o primeiro toque para Javi Rueda, internada de Rueda dentro. Descarga para Miguel Román, o disparo, animábase Miguel Román, o rexeite do Benfica, volve a caer o balón a Miguel e volta a empezar. Vémolo claro dende aquí, como decías, Manu, non? A idea clara de Claudio Giraldez, acumular xente por dentro, 2 toques, 4 paredes, descargar fora e atacar por aí. Sí. Parece o patrón claro desta segunda metade. Sí, outro balón fora para creo que era E Williot neste caso é Williot, sí. Cambia a posición aí con Hugo Álvarez moitas veces, pero a idea é clara neste intre de partido. Perde o balón a Celta, volta a empezar dende atrás o Benfica, a ver esa presión, se é efectiva ou non. O porteiro do Benfica quítase a bola de enriba, Javi Rueda pide calma, tranquilidade, porque vai chegar aí Unai Núñez. Sí, e logo Pablo arriba tamén é un xogador que traballa moito, que xoga ben de cara, que busca espacios entre moitos xogadores rivais, e despois va moi ben o espacio. Seguro que algunha posibilidade habrá de meterlle algún balón ás espaldas que suele aproveitarlos moi ben. Busca moi ben eses espacios Pablo Durán. O de Tomiño intentaba agora o desmarque en ruptura a Williot, non o viron, e vai ao ataque pola esquerda. Ben Manquillo chegando a posicións de ataque, exercendo de tercer central, pero tamén pisando a área rival. Ten que xogar cara atrás, tampouco está presionando demasiado o Benfica na iniciación do Celta. O envío aí, algo de risco tiña ese envío cara a Cervi, xa durme o balón nas luvas do porteiro do Benfica, pero tampouco está a ter unha presión moi alta o Celta cando inicia dende atrás, non? Eso tamén pois anímache un pouquiño a intentar esas cousas que dicíamos dos xogadores que están por dentro para logo oxigenar fora.
Ben Florentino. Máis do Benfica, neste caso xogando Barreiro cara á esquerda, pide a pelota Sheldrup, decide Parente xogar de novo con Barreiro. 2-0 gaña o Benfica, de novo Thiago Parente con Barreiro, e volta a empezar dende atrás para o Benfica. Circulación do cuadro portugués. Sheldrup con Florentino. Escoitamos dende abaixo, Manu, non sei, eu estou escoitando que non piense neste caso, no? Que non piense tamén a orde clara de Claudio Giralde do seu corpo técnico cando ao equipo tocalle traballar neste bloque medio baixo. Sí, Ahora hai falta, non lle pasou nada aí a Williot, un manotazo aí, un golpe, non ten nada. As indicacións son claras. Sí, é certo que estamos aí nun bloque baixo defendendo nun posicionamento un poquinho máis estático, pero sempre apretando ao contrario para que o que decías ti, para que teña o menor tempo para pensar e poida provocar erros. Agora parece que o Benfica animouse na presión, pero envío longo de Unai Núñez, a carreira de Pablo Durán, intentaba chegar aí Pablo Durán, pero André Gómez, porteiro do Benfica nesta segunda metade, atrapou o coiro. Barreiro con Florentino quere abrir seguramente para Thiago Parente, efectivamente recibe Parente a bola, de novo Florentino, pisa pelota Florentino, busca de novo a Parente, e Thiago Parente volta de novo con Florentino. O Celta basculando tamén este traballo de pretempada, moito traballo na táctica, no posicionamento con e sin balón, dicíamolo antes. Agora hai falta de Williot Swedberg na presión sobre Pedro Santos. Vemos aquí a Williot, outro rapaz que seguramente vai seguir crecendo, co paso das xornadas, outro que está chamado a facer cousas importantes, porque xa o vimos o curso anterior. Espera que ataca o Benfica, ahora falamos de Williot, o balón paseouse polo área do Celta e tivo que chegar Hugo Álvarez para pôr un pouquiño de orden. Manquillo con algo de dificultad para sair, ao final Hugo Álvarez quítase o coiro de enriba buscando a cabeza, a testa de Pablo Durán, peina pero non hai ninguén, e o último home aí, o derradeiro xogador do Celta en ataque, Pablo Durán, peina, non hai ninguén nas costas. Falaba de Williot antes, Manu, porque é outro xogador que seguramente vai ter moitas ganas de seguir demostrando cousas. Sí, é un xogador que chegou moi xoven a Vigo, que, bueno, chega a un entorno totalmente distinto que tiña anteriormente. Pouco a pouco vanse mirando cousas, non? É dicir, el creo que tamén ve que cada vez se confía máis en él. Eso é moi importante, sí, para un xogador, a confianza. Sí, Claudio estálle transmitindo confianza desde que chegou, entón todos esperamos que este ano de un pasiño máis adiante e ofrezca un rendimento máis completo ao largo da temporada. Aí está, precisamente veíamos a Williot Swedberg nesa imaxe con Barreiro, protestaba o xogador do Benfica esta imaxe que estamos vendo repetida en concreto porque, claro, o colexiado pitou banda pro do Celta. Outra ocasión que vemos repetida do Benfica, esa que antes paseábase polo terreo, neste caso de Marc Vidal, área do Celta, porque está a xogar Marc Vidal nesta segunda parte como porteiro celeste. Ven o Benfica máis Sheldrup, e es decir, Manu? Sí, no, iba a comentar que ao final cando intentamos ir a robar o balón, cando creamos espacios, non? É como agora que fomos a robar o balón, creamos un pequeno espacio e intentaron superarnos con unha parede, non? É dicir, o que falábamos antes, é dicir, sí que tratamos de facer esa presión para que o equipo contrario non pense, pero ao final tamén temos que estar ben ajustados por detrás, porque se vou roubar o balón e me superan, pois corremos un risco, non? Hai trocos no Celta, máis trocos. Aplaude a xente. Por que aplaude a xente? Porque a xente, aínda que esteamos en Portugal, é intelixente, a xente gusta ver os bons xogadores. Xa temos a Iago Aspas no terreo de xogo, entrou por Cervi. Manu, había ganas tamén de fútbol, de Celta, e lóxicamente sempre hai ganas de ver xogar a Iago Aspas. Sí, por supuesto, ao final Iago es todo en el Celta, es el mayor referente que temos no Real Club Celta, e
esa teña 20, 30, 40 anos dá gusto velo no campo. Xa estaba pidindo aí o balón Iago Aspas nesta ocasión do Celta, xogando dende atrás, chega en esa posición de William Suedber o conxunto celeste, boa xogada dende atrás con esa circulación entre Miguel Román e Damián. Agora ten que retrasar o coiro o equipo vigués porque replegou ben o Benfica, pero intenta de novo Celta pola dereita, neste caso Javi Rueda mete dentro a descarga, primeiro toque de Pablo Durán con Damián en horizontal buscando a posición de Unai Núñez. Trocaron aí as posicións nos centrais entre Manquillo e Unai. O que busca o caneo é Hugo Álvarez, non lle sae, pecha lle a porta a Florentino. Vai ter que sair de aí agora o Benfica co Celta en bloque alto. Iago Aspas recupera perna dereita, Iago, gol de Iago Aspas pro Celta, primeiro balón que toca o de Moaña. A xente que ri no banco porque lóxicamente algo tamén Manu Gómez aquí rindo, é algo que ten Iago. Da igual que teña 20, 30, 40, 50 anos os que queira ter Iago Aspas, que cando está dentro do terreo de xogo a portería aí a ten, no punto de mira sempre. Gol do Celta, gol de Iago Aspas, minuto 70 de encontro, 2-1. O partido vai se por interesante, Manu, aí está o tanto de Iago. Está claro que os xogadores que son vos por algo, non? Eso miramos que na primeira oportunidade que ten e incluso non estaba o balón para a súa perna boa, pero dá igual, recibiu, mirou portería e pegou unha moi ben, ademais, bueno, é o 2-1 e bueno, aí vamos a disputar o partido. Sen dúbida, tiñamos ganas de ver a Iago Aspas no terreo de xogo, o regalo de Iago para todos nós, para todos os celtistas. Pois aí o tedes, primeiro balón que toca Iago para dentro. O tanto do Real Club Celta, poden pasar os anos, lóxicamente Iago Aspas vai se retirar algún ano destes, pero esperemos que xa moi tarde. Pero segue sendo o xogador diferencial do Real Club Celta. Eu penso que, a pesar de que os anos pasen, os celtistas síntense moi felices, no? De ver a Iago tempada tras tempada, sempre di a xente, no? Pasan os anos, Iago Aspas xa non vai ser tan importante, hai que reforzarse noutros, pero mentres Iago este aí, demostrao sempre. No. Primeiro balón, gol. Non hai dúda, é dicir, xa non é só por a calidade que ten o que aporta o equipo, senón... Ollo a pérdida, espera Manu, ollo a pérdida neste intre de Miguel Román, ten que refacerse aí nese sentido. Ben o Celta tamén Miguel, porque bloquearon ya aí a saída o Benfica, podía haber sido puido haber sido unha ocasión clara para o conxunto portugués. Dicías de Iago? Nada, decía que xa non é só a súa calidade técnica, o seu talento, senón xa un xogador que ten moito carácter, é un xogador que a súa presencia axuda moito aos compañeiros, non? Sobre todo a toda esta xente. Mira, ahora o balón é moi bo, en carreira para Williot, pode ser o empate, cae Williot, non sei se vai protestar moito Williot, o árbitro tiña o claro, non hai penalti aí, pero o pase era moi bo, porque o contragolpe tamén é algo que ten que dominar. Xa marcou goles parecidos o ano pasado William Suedber en carreira, galopada longa, chegando con frialdade e buscando o gol. Sí, unha das súas características, atacar con espazos, non? É un xogador que cando recibe o balón con espazos conduce ben, sabe hacia que espacios pode conducir para crear máis perigo, o vimos o ano pasado con goles importantes, non? Xogou pouco, pero meteu goles importantes na tempada. Pois o partido está interesante en cuanto a moitas cousas, porque estamos a analizar como está a traballar o Celta de Claudio Giraldez neste primeiro encontro amigable do verán, pero xa temos o marcador un pouquiño tamén máis interesante, non? Con ese tanto de Iago Aspas, os dous de Pavlidis, outro tanto de Iago para recurtar as diferenzas. Aí vai Iago Aspas de novo, o dorsal do Celta, que xa aporta o brazalete de capitán, como non tiñamos ningunha dúbida que iba a facer cando entrase no terreo de xogo. Boa descarga para Hugo Álvarez, pon o balón atrás, esperaba Pablo Durán, ollo Pablo Durán, sigue o perigo, Iago de novo, vaille caer outra vez a Durán, pode pegarlle con perna dereita e o gol do empate de Pablo Durán, entre risas de novo, penso que non o esperaba aí Pablo Durán, o xogador do Tomiño, que pois consigue o empate no minuto 73 de partido.
abrazan os seus compañeiros a Pablo Durán, a xogada un pouco tola, pidió o balón, fíxate aquí nesta acción, como pedía aí Pablo Durán, caeulle en segunda instancia, xa co porteiro no chan, puido batir con perna dereita Pablo Durán para conseguir o empate do Celta. Dicíamos agora que o encontro estaba entretido por moitas cousas, agora sí que sí, polo resultado, empata Pablo Durán, Manu. Sí, eu penso, ao final o que falábamos antes, o resultado final está sendo unha consecuencia de que estás facendo ben as cousas no campo. Xa decíamos que Pablo é un xogador que se move ben no área, que en canto ten a mínima posibilidade finaliza. E bueno, nesta xogada que pasou un pouco desapercibido, pero destacaría o traballo que fixeron Damián e Miguel no orixen da xogada. Son dos xogadores moi intelixentes a hora de presionar, a hora de recuperar o balón. Unha recuperación súas foi a que deu lugar a xogada de gol. Mira, aí traballando en defensa Hugo Álvarez, tamén o que demanda Claudio, dicíamoslo na primeira metade sobre Carlas Pérez, pois pasa yo mesmo a Hugo Álvarez e a calquera xogador que tiña que ocupar esos carrís. Vai Javi Rueda. O Celta pensando xa en cousas importantes en canto ao resultado, porque a confianza é algo que hai que ter en conta. Estes dous goles, primeiro Iago Aspas, agora mesmo Pablo Durán, son como unha boa dose de confianza por equipo. Estás a notar, Manu, estás a notar neste intre do partido. Sí, ao final o resultado date moita confianza, non? É dicir, ahora precisamente o que non pasou na primeira parte, que sin xogar mal non encontramos a portería, nesta segunda parte en 2 oportunidades hemos marcado, eso ahora pois nos dan máis folgos, nos dan máis ánimos para levar máis o peso do partido. Ese balón que atrapa a Marc Vidal para xogar de novo dende atrás o Celta, empate a 2, o partido bonito xa na segunda metade. Chegaron os tantos do Benfica no primeiro tempo por obra de Pavlidis. Agora xa vos contamos os tantos do Celta. Primeiro Iago, despois Pablo Durán. A cuestión no aire, haberá máis goles, cantaremos máis goles no que queda de partido, pois habrá que velo. Balón para Hugo Álvarez, o chan, o zagueiro do Benfica, e volta a empezar para o Celta. Miguel Román, cara atrás agora buscando a Starfel. Damián ponse sempre aí nesa posición de inicio, dalle oxíxeno aos centrais, e iso para un central é importantísimo, non? Ter un medio centro ben posicionado, intelixente nesas facetas, nesas funcións. Damián faino moi ben, Manu. Sí, Damián entende moi ben o xogo, entende moi ben o que Claudio lle pide. Tácticamente é un xogador que aporta moito a gran aportación que lle dá o equipo precisamente por esa maneira de saber interpretar o xogo en todo momento. Protexía aí o balón agora Gustavo Márquez sobre Williot Svedberg, diferenza de envergadura notable entre Gustavo Márquez e Williot. Lóxicamente a vantaxe estaba aí para o defensa do Benfica. Balón cara arriba buscando testas, atopou a de Unai Núñez, recupera o Celta, Pablo Durán peleando aí, pelexando ata o final. Iago volvía a intentou no dende lonxe Iago Aspas, non atopou portería, difícil ese disparo de Iago dende tan lonxe, pero aí ten a portería sempre entre cella e cella, Manu. Sí, yo creo que está moi bien, é dicir, aí en esa jugada pues estaba mejor colocado Williot para darle continuidad al juego, pero marcó un gol, está con confianza y yo creo que es bueno, lo hablábamos antes, es decir, a la mínima oportunidad que tengas intentar buscar portería porque es la manera de meter goles. Thiago Parente xogando Benfica, cara atrás, 77 minutos de partido, empate no marcador, 2-2, partido interesante, bonito que estamos contando aquí en Celta Media. Recordamos a todos que sodes celtistas, lóxicamente, podedes seguir toda a pretempada 24-25 nesta canle en Celta Media ata os 7 encontros que están programados para vivir ao longo do verán antes de que comece a Liga. Recordámoslo tamén na nosa casa en Abanca Balaídos a mediados de agosto ante o Deportivo Alavés. Pero antes de enfrontarse ao Alavés hai que cumprir hoxe co Benfica e con outros tantos equipos portugueses, o Vizela, o Gil Vicente. Logo habrá enfrentamento tamén
ante o Sporting de Xixón, pisaremos terras francesas para xogar contra o Lille e remataremos a pretempada en terras inglesas en Londres para xogar primeiro en Luton contra o Luton Town e logo xa na capital de Inglaterra no estadio do West Ham United antes de comenzar a Liga. Bonita, bonita pretempada, bonito calendario, Manu. Sí, moi interesante, a verdad que a pretemporada está moi interesante, incluso... Mira, espera, que ataca o Celta, Ben Williot, descarga para Pablo Durán, pide Iago Aspas, o disparo de Iago, fora! Marchou pretiño do pau dereito da portería do Benfica, ese disparo de Iago Aspas, pero a combinación foi boa entre Williot, Pablo Durán, bo contragolpe do Celta, Manu. Muy bien, la verdad que el equipo... En cuanto recupera, tiene espacios y posibilidad de atacar, es muy vertical, lo acabamos de ver, es muy vertical y enseguida busca portería. Y la verdad me está gustando mucho Pablo porque está teniendo mucha movilidad, le está dando mucha continuidad al juego y bueno, y por encima también contribuyó con el gol. Dicíamos antes que o calendario da pretempada é bonito, interesante polos lugares e por tamén os rivais, sobre todo. Sí, lo hablábamos antes y aparte es algo que yo creo que también va a enganchar más al aficionado, ¿no? Porque al final jugar este tipo de partidos el aficionado los va a querer ver, va a identificarse más con el equipo, va a seguirlo más desde la propia pretemporada y eso yo creo que es bueno para crear más celtismo, para estar más al día de lo que le pasa al equipo y luego a nivel de preparación pues lo hablábamos antes, va a ser mucho más exigente, vas a ver más cosas en el campo, vas a ver que los jugadores se tienen que exigir más y vas a llegar mejor preparado a ese primer partido de Liga. Quedanlle 10 minutos o encontro, estamos no minuto 80 de partido e aí corren a prole Benfica, Schilderup metendo balón cara ao segundo poste, traballa en defensa tamén William Swedberg para desbaratar coa cabeza esa acción do cuadro portugués. Iniciando de novo dende atrás, vai recibir a pelota Tiago Parente, conduce cara adiante, nesa posición aparece de novo Schilderup e busca a Florentino para combinar algo menos activo o Benfica no segundo tempo no que respecta sobre todo as xogadas ofensivas, pero fala ben tamén do Celta e do plantexamento de Claudio nesta segunda metade. Outra vez o Benfica dende atrás buscando alternativas, Barreiro atopa de novo a Tiago Parente ante a presión tímida polo momento de Iago Aspas, cara atrás de novo Barreiro, pisa balón atopa agora rompendo liñas a Florentino que caracolea un pouquiño, volve xirar, Florentino avanza, descarga para Schilderup ante a progresión de Florentino buscaba un pase algo difícil, pero segue a manter a posesión o Benfica e o Celta nese bloque medio baixo, traballando ben tamén, traballando ben e traballando todos. Dá gusto ver a Iago como trabaja aí nese posicionamento defensivo, ¿no? Un xogador que podía desentenderse un pouco desa faceta defensiva, pero vemos que aprieta, o vemos aí tamén ahora apretando e moi implicado. Saltaba aí na presión Iago cando recibía Barreiro de costas e sigue mantendo a posesión o Benfica. Ollo a contra que pode ahora armar o Celta con ese pase que buscaba Iago Aspas cara a Pablo Durán, non atopou e vai ter que replegar de novo o conxunto galego. Os nosos que defenden en bloque medio baixo, decíamos, ahora hai falta de Unai Núñez. Tamén hai que probar este tipo de accións agora se o Benfica colga o balón, pois adestramento, balón parado en defensa, que ao longo dunha tempada esas accións son determinantes, tanto en ataque como en defensa. Así que imos lle dicir a Unai que, bueno, grazas pola falta, pero hai que adestrar tamén. Sí, aí chega tarde, lógicamente chega tarde, falla falta porque o xogador vaise solo, pero bueno, o que decías, ti, está claro que nestos partidos de pretempada hai que adestrar todos os escenarios. Vas a analizar todo, sabes? Vas a analizar todo, sí. Entón, pois mira, é unha posibilidade para traballar, por exemplo, agora unha falta lateral. Aí vai o balón parado do Benfica, o Celta en defensa, o rexeite non foi bo de Starfelt, tampouco de Unai, no despexe, pois ao final non houbo perigo, pero hai que estar máis activos nesas accións porque son accións, como dicíamos antes da execución da falta, Manu, determinantes ao longo dunha tempada. Importantísimo. Normalmente
os partidos de Liga soen ser moi igualados. Mira, pase ahora de Barreiro cada Schelderup. Boa intervención de Marc Vidal, tapando ben o seu pau. Agora non hai falta, Diego Colexado que sigan. Schelderup vai volver a buscar ya aí as costas a Manquillo. Protexe Manquillo, ataca o Benfica pola esquerda. Thiago Parente pisa o balón cara a Florentino, levanta a cabeza Florentino buscando a Artur Cabral. Unai Núñez faise forte agora nesa acción defensiva, termina rexeitando William Swedberg. Volta a empezar do Benfica, repregado ahora o Celta. William defendendo no 1 contra 1. Bo traballo ahora, moi ben William, de hai falta pro do Celta, lóxicamente. Bo traballo de William Swedberg. Estamos a ver cousas que seguramente os adestradores, tides o sabes, seguro Manu, valoran moito, máis dos goles, máis alá dos goles, máis alá das ocasións, cando hai accións de traballo, cando hai accións de repliegue, de que o equipo está ben traballando xunto, valórase moito. Sí, veíamos antes a Iago traballar defensivamente aí no medio campo. Ahora vimos a esa acción terminou en saque de esquina, saque de Curruncho para o Benfica, decías. Veíamos ahora a William traballar, Pablo Durán está traballando moito, é dicir, son xogadores de carácter máis ofensivos, pero a hora de defender están traballando ben, eso é fundamental para os adestradores. Outra acción a balón parado a prol do Benfica, ten que defendela ben o Real Club Celta, empate no marcador, 84 de xogo. Saín curto a xogada de estrategia, Marc Vidal en primeira instancia contundente, en segunda blocando Coiro, o porteiro do Celta. Marc Vidal asinou o seu contrato fai uns días e xa está xogando co primeiro equipo do Celta. Chegou para reforzar o Celta Fortuna, pero seguramente ímolo ver en dinámica de primeiro equipo, porque xa conta con el Claudio Giraldez, Manu. Pois sí, é unha nova incorporación. Hoxe é o primeiro partido. Mira aí un pequeno lío, Marc Vidal precisamente, ollo que o Celta está moi aberto, ten que replegar agora, vai Schelderup encarando a Manquillo, disparo sen problemas agora para Marc Vidal. Precisamente falabas del, un porteiro que acaba de chegar e que vai ter a priori a confianza de Claudio nos inicios. Sí, parece ser que o Celta non se escoita que vai a fichar ningún porteiro para o primeiro equipo, entonces supoño que será un porteiro que vedrá para xogar no final do filial, estar na dinámica do primeiro equipo. Entón, bueno, esta época de pretemporada é un bo momento para coñecer os xogadores, para coñecer o sistema, para que Claudio o vea traballar e valore un pouco que pode aportar no futuro. A ver este ataque do Celta, vai Williot xogando cara atrás, Damián pisa a bola, faino moito, moi ben Damián, ese xesto inconfundible casi de Damián pisando a bola para logo desplazar en longo. Estivo atento Parente para desbaratar o ataque do Celta, vai sacar de banda Javi Rueda. Empate a 2, Iago Aspas intentando enganar o seu defensor, descargando co peito, Javi Rueda de novo. Ben Damián con Williot, primeiro toque, dicíamolo antes tamén, descargando primeiro por dentro, logo por fora, o caracoleo de Hugo Álvarez que ven fai Hugo co túnel dentro do área, o disparo foi de Pablo Durán, non sei se estaba aí en posición irregular, pero penso que sí en fora de xogo, pero a xogada moi boa de Hugo Álvarez con moito descaro, Manu. Sí, la verdad que Hugo é un xogador que creceu moito nese aspecto, encara, ten moita calidade e agora ofensivamente creceu muitísimo e xenera moito peligro en ataque e o acabamos de mirar. Non ten vergoña ningún, aí Hugo Álvarez atacando a defensa con moita verticalidade, tirando túnel incluso. Sí, o vemos o final do ano pasado, cando Claudio lle deu toda a confianza para xogar aí, de un rendimento excepcional e, bueno, todos esperamos que este ano teña continuidade e incluso dé un paso máis adiante. Mira a presión, hai faltiña agora, pitaron ya a Florentino porque a presión foi boa do Celta. Está ben posicionado o conxunto de Claudio Giraldez nesta segunda metade, onde apareceron os goles celestes, hoxe de azul marino, máis oscuro, porque estamos xogando con a segunda equipación. Recordo vos que xa podedes mercar as novas camisetas do Celta na tenda oficial do clube, lóxicamente nas físicas, en Abanca Balaidos, na sede de Príncipe, e tamén na tenda online do Real Club Celta. Estas novas equipacións, decía Manu na primeira metade, que a él gustanlle moito, a min tamén, supoño que a todos os celtistas, porque a camiseta do Celta é a camiseta do Celta, da igual as cores, sobre todo na segunda, se do Celta,
tela que querer, mano. Sí, está claro. Os celtistas ao final o que queren é o celtismo, o escudo, non? Que iso non cambia, entón o importante é que toda a afición este co Celta, que todo o mundo apoie o Celta. Cuidado aí, Artur Cabral tira o túnel a Unai puido cometer penalti aí, di o árbitro que non, pero protestaba aí Artur. O túnel que tirou foi bo, aquí vémolo repetido, Unai perde a posición. Non forcexeo, non hai nada, penso, non hai nada nesta repetición, forcexeo brazo con brazo. Tampouco hai moitas protestas. Ollo a pérdida, Schelderup de novo sufrindo o Celta nestes últimos minutos de partido. Hai un encontronazo aí entre dous xogadores, bota o balón fora Damián, por si acaso. Vanse interesar por Javi Rueda, a priori non ten nada. Dicías antes, Manu. Nada, respecto ás últimas xogadas estamos vendo que igual estamos arriscando un poquinho de máis nese inicio de xogo. O mellor temos que intentar buscar antes un pase con xogadores da siguiente línea, non? Estamos arriscando un pouquiño, les están apretando arriba e claro, cando perdes o balón aí tan cerca do área, pois hai posibilidade de que te creen peligro. O pior do verán da pretempada dos encontros amigables é o tema dos golpes, ollo coas lesións. Recordamos que na primeira metade, xa no minuto 5 ou 6 de partido, tivo que marcharse do terreo de xogo, que foi titular Mihailo Ristic, porque estaba mancado no cello, penso, non temos o parte médico aínda, pero non puido seguir Mihailo Ristic. 6 minutos durou o serbio, tivo que entrar Mingueza. É o perigoso dos encontros amigables, non, en verán, Manu. Sí, sobre todo penso eu que teñas algún tipo de problema muscular, non? Porque ao final en pretemporada estás empezando, estás controlando moito as cargas de traballo, entón se che ven un problema muscular, entón é que algo a mellor non se está facendo ben, non? É o que te pode preocupar un pouco. Se son golpes, pois bueno, ao final é un deporte de contacto, é normal que haxa golpes, pois bueno, cantos menos golpes mellor, non? Pero sobre todo que non haxa molestias musculares que podan ser un contratempo para a preparación na pretemporada. Ata o 93 vai seguir o partido, 3 minutos de tempo engadido no Estadio Municipal de Águeda neste primeiro encontro amigable do Real Club Celta na pretempada 24-25. Ollo a carreira de Pablo Durán, non vai chegar aí Pablo Durán, atrapa o balón André Gómez. Segundo encontro pro Benfica, recordámoslo tamén que eles xogaron aquí neste mesmo escenario onte contra outro equipo portugués, xa o segundo partido de preparación do Benfica, primeiro do Celta. Está a piques de rematar, empate no marcador. Temos que comprobar se isto termina así ou se pola contra podemos presenciar máis goles. Por suposto do Celta, vai Williot a intentalo, pola esquerda aparece Hugo Álvarez. Plántase o Benfica no repliegue, Hugo ten que retrasar o balón para Damián e este fai o propio con Miguel Román. Xoga con Manquillo, Manquillo levanta a cabeza, progresa en conducción Manquillo. Apoias en Iago Aspas, viuse cara a dereita Iago, ahora descolgándose un pouquiño da posición central, e vai Unai Núñez a intentalo pola esquerda, volve con Damián. Damián é o eixo do xogo do Celta nesta segunda metade, que boa combinación agora entre Pablo Durán e Damián, quere seguir pelexando esa bola. Pablo Durán consegue a vitoria no duelo. Durán vai para Iago, vai encarar liña de fondo, Iago Aspas pon o centro, segundo pau, algo pasado, e vai domesticar o coiro Hugo Álvarez. Ataca ben o Celta agora, replegado, moi replegado Benfica. máis de Miguel Román descargando agora cara atrás. Starfel controla a bola, derradeiro home do Celta sen cometer riscos, xoga en curto para Manquillo, bo control agora de Javi Rueda, deixa balón atrás Javi Rueda, recupera o Benfica. Thiago Parente con Barreiro, Barreiro que perde a bola ante Iago, intentaba o túnel Iago Aspas, non lle saiu, pero o Celta segue a manter a posesión. Olla entrada baixo aí dura de Javi Rueda, e vai ver o cartón, penso que sí, desta sí que vai, porque foi entrada dura de Javi Rueda sobre Schelderup. Vin como árbitro, tiña o cartón, efectivamente, Manu. Non é habitual en pretempada, pero ante xogo un pouco brusco é como un aviso ao xogador, non? Sí, foi unha entrada por detrás, abaixo. Vémola aquí repetida. Sí, unha entrada foi dura, sí, fora de lugar, engancha o pé atrás. Entonces, bueno,
as entradas outro que... dos perigos das pretempadas, Manu. Falábamos antes dos golpes, das lesións musculares. Cando os xogadores queren demostrar con ímpetu, con moitas ganas, a veces pásanse de freada. Sí, son as xogadas que hai que intentar evitar nestes partidos. Sen dúbida. Pois chegamos ao final do encontro. Empate no primeiro partido amistoso do Celta nesta pretempada, 24-25. Veíamos aí a Iago Aspas dando llamán a Artur Cabral. Bastante entretido o encontro. Os goles do Benfica na primeira metade, obra de Pavlidis, os 2 tantos. Na segunda parte o Celta pois acadou o empate grazas a Iago Aspas e Pablo Durán. Aí está o primeiro empate do verán. Manu, conclusións? Bueno, eu penso que o partido vai a servir de moito para Claudio. Penso que vai marchar contento co partido. Penso que para ser o primeiro partido de pretemporada, o equipo ten claro o cal era o modelo de xogo, o ten moi claro. A xente que xogou nova e xente que está na dinámica do filial, a dinámica de adestrar con Claudio, e se ve que entenden o moi ben Alfon, moi ben Pablo Durán, moi ben Miguel Román. Bueno, xogadores que están aí asomando. De feito, eu os que máis destacaría do partido son a Miguel, a Pablo e a Alfon, os que has citado ti, porque se ven que son un xogador máis do club, e se ve que poden ter sitio do equipo. Entón, xa che digo, eu penso que o partido foi un bo partido, con dominio do xogo, con chegadas arriba, con un traballo ben levado a cabo en todas as facetas do xogo, e nada, a seguir traballando. Hai que seguir traballando. Moitísimas gracias, Manu Gómez, por estar hoxe na retransmisión. Manu, gracias. Gracias a ti. E gracias a todos vos por estar ao outro lado seguindo o partido, o que foi o primeiro encontro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. Rematou en empate, contámolo antes. Benfica 2, Celta 2. Vémonos no segundo encontro nesta canle, Celta media o vindeiro sábado en Vila García de Arousa, no campo da Lomba, ante outro equipo portugués, ante o Vizela. Boas noites a todos, graciñas por estar.